A Semana do Orgullo arrancou hoxe en Ribeira coa celebración dun acto institucional no Salón de Plenos. Conmemoramos este día nos últimos anos coa finalidade de sensibilizar a cidadanía sobre os dereitos do colectivo LGTBI, visibilizar a diversidade sexual do noso concello e rendirlle homenaxe a estas persoas, apoiándoas e normalizando a súa condición. Queremos servir de exemplo a toda a nosa veciñanza os 365 días do ano. Nesta edición o pregoeiro foi o músico aguiñense Xandre Millet, quen ofreceu un testemuño valente e sincero sobre as súas vivencias. Lembrou as dificultades ás que tivo que facer fronte pola súa condición, así como o rexeitamento da propia familia, motivado polo descoñecemento e a falla de información. Co paso do tempo puiden comprender a situación de meus pais, a súa educación da época e o seu contexto social. Un mundo moi diferente, onde o esperado para un fillo non era o que eles vían en min, e a falta de información fíxolle ter unha venda nos ollos que tiven que sacar pouco a pouco. Teño que dicir que me sinto orgulloso de min mesmo por superar esta etapa, de todas as persoas que me apoiaron e, sobre todo, moitísimo máis orgulloso de meus pais por demostrar e ser un exemplo claro de que os pensamentos das persoas evolucionan. Afortunadamente, os seus pais acabaron por entendelo, non así parte da sociedade, xa que denuncia ter sufrido ataques homófobos e comentarios discriminatorios. Escoitando a miña historia, podedes comprender o necesario que é contala. Por ese motivo, hoxe estou aquí, para poñer o gran da area e para intentar que moitos máis pensamentos sigan evolucionando día a día, coa base no respeto e na educación, e para que cada quen poida ser quen é, sen medos. Estou aquí para loitar polos dereitos de tantas persoas que afrontamos este mesmo temporal e tamén para pedir a vosa axuda. Tras este emotivo discurso, o acto rematou coa lectura da letra e a interpretación dos Silenciados, un tema inspirado no asasinato de Samuel Luís, acontecido na Coruña hai 2 anos.